A Confraría de Noia sementou 2 millóns de unidades de ameixa xapónica. O patrón maior noiés agarda que se asente e medre para que haxe recurso en vindeiras campañas. O marisqueo está pechado nas concesións da Confraría de Noia, polo que os profesionais aproveitan este período para sementar os bancos marisqueiros. Esta mañá, o patrón maior noiés, Santiago Cruz, foi un dos encargados de trasladar os novos bivalvos ata as zonas para repoboalas de cara a vindeiras campañas. Vamos sembrar 2 millóns de ameixa xapónica, 1 millón no intermareal e outro millón máis a flote. E, bueno, agora dentro de 15 minutos ven aí o biólogo e a bióloga tamén da cofradía. E, bueno, vamos sembrar para ir recuperando os bancos marisqueiros e ver se van producindo máis e máis, que non veñen as riadas en xaneiro a febreiro, porque levamos 3 anos consecutivos fatales. Vamos a ver se cambia a dinámica e temos algo de suerte. E apunta que esta semente de ameixa xapónica non é subvencionada pola Consellería do Mar. Subvenciona outra cousa, a vigilancia e limpieza de algas e iso, pero o que é a semente pagámosla nós. E os traballos tamén nos van facer mariscadoras a Pepe sin cobrar. Os traballos de sementar a ameixa xapónica. Desde a Consellería dixo que tamén se indemnizaba a ameixa xapónica, eu penso que se engañaron ou non é certo, vamos. Con esta sementeira comezan a intentar repoboar os bancos marisqueiros e non serán os únicos traballos que se realicen. Nos meses vindeiros, igual dentro de un mes e medio dous, pois vaise sembrar aproximadamente 1,5 millón máis de xapónica, un pouco de berberechos, igual 100.000 unidades, ostra 50.000, babosas e cadra 300.000, vamos todo o verán sembrando do semilleiro propio da cofradía para rexenerar os bancos marisqueiros. Bueno, xa dixen, a ver se temos un pouquiño de sorte, porque eu sempre digo e repito, porque hai moitos factores que influyen na campaña, que non haxa toxina, que haxa crecemento e que non haxa riadas. Aí está o dilema de haber unha campaña boa ou mala, non? A ameixa xapónica que foi hoxe trasladada aos bancos marisqueiros aínda non será apta para a captura na próxima campaña que desenvolverá a Confraría. Está hasta o próximo ano non, en outubro e noviembre non alcanza. O que si alcanzaría é o desove natural que fai os bancos marisqueiros agora, sempre cando houbera moito fitoplancton, nordeste, de sures, toda unha combinación, sobre todo comida, porque iso pasa de 5 en 5 anos, que eu tiño unha experiencia de 25 de patrón a 50 mariscando, sobre todo de patrón, que controlo máis o tema ese, que de 5 en 5 anos aproximadamente, pois, hai un crecemento grandísimo do berberecho, non? Sobre todo a ameixa xapónica tamén, pero a ameixa xapónica xa tiña que ser de 25-30 milímetros, non? A que se vai sembrar é de 18, 16, e así. Pero xa digo, se hai un crecemento óptimo do berberecho, pois falaríanos dunha campaña regular boa, pero se non crece o berberecho e non ven o fitoplancton todo o verán hasta, hai 5 anos veu hasta novembro, pois tivemos un ano estupendo. O pouco recurso que non morreu logo dos temporais de inicio de ano é o que pode estar a producir a cría que medrará para a vindeira campaña. Sempre e cando non creza o que desova, porque hai un desove grandísimo xa de pequeniño berberecho, é o que primeiro se vese antes que a ameixa, eu xa o 16 de maio xa fun á praia e xa vin un desove bastante grande e, bueno, xa me alegrei, non? Por a ver se ven tamén o crecemento do fitoplancton e nordestes e todo, e ver se temos a suerte esa, non? Pero hai un desove moi grande de berberecho. E penso que da ameixa tamén, pero como é máis pequeniña, ainda filtro agora e cando se fixo semente, pois hai que aguardar un pouquiño máis. Tempo de espera no que os profesionais do mar de Noia irán controlando a evolución do recurso sementado e das crías que hai nos bancos.